A mañá do venres vai arrancar cunha charla sobre a alimentación, sobre cartos, máis ben sobre cartos. Álvaro García é norteamericano, é profesor na Universidade Estatal de Dakota do Sur, colaborador de moitísimas empresas de alimentación, de nutrición, alá nos Estados Unidos, e ven falar pois, de 3 ou 4 puntos que poden mellorar a rentabilidade da explotación desde o pesebre. Manexio de silos, manexio do carro mezclador, materias primas. Unha das cousas que a mí me parece máis interesantes, porque responde a unha desas inquedanzas que levan un par de anos os gandeiros trasladándonos, que ven falar, ou pode falar, do picado do millo. Hai estes últimos tempos certa curiosidade respecto a unha forma nova de traballar o millo, os slash en Estados Unidos, el ten publicaciones ao respecto. Tamén será unha oportunidade excelente para preguntarlle sobre esa nova forma de traballar o millo.